Ahora mismo viaxamos desde Asiut hasta Asuán, que son como unhas 8 horas de tren, e pola diferencia, que era €1 e pico, pois collemos primeira clase. Pagamos como 5 euros cada un por as 8 horas de tren, e en segunda clase eran sobre 3 euros ou así, entonces pois compensounos. A verdade foi a primeira clase. E son, non sei se se ve, hai 2 asientos dun lado e un asiento do outro. Sí, son moi cómodos, a verdade, reclinan un montón, son moi anchos e son cómodos, así que eu recomendo coller primeira clase. Hoxe desprazámonos 230 km para chegar ata Busimbel, a carón da fronteira con Sudán do Norte. O motivo de vir ata aquí é visitar uns templos escavados na rocha por orde do faraón Ramsés II. A construcción do templo principal comezou alá polo ano 1284 a.C. e non se rematou ata 20 anos despois. O propósito era impresionar os veciños do sur e reforzar a influencia na zona. Co paso do tempo, o templo quedou abandonado, chegando case a cubrirse de area, ata que no ano 1813 un explorador suízo deu con el. Este foi un dos varios templos que houbo que trasladar pedra a pedra nos 60, debido á construcción da presa de Asuán. Outro dos templos trasladados foi o de Devot, que está en Madrid. Unha curiosidade é que o templo foi construído con tal orientación que o 21 de outubro e o 21 de febreiro, 61 días antes e despois do solsticio de inverno, os raios solares penetran ata un santuario ao fondo do templo, iluminando só 3 das 4 estatuas, exceptuando a de Tá, deus do inframundo. Acabamos de salir dos templos de Abu Simbel. E vamos aquí, estamos salindo e abórdate todo o mundo. Ademais é moi gracioso porque che van dicindo, mentras tes a 5 ou 6 encima túa, dinche, mirar, non agobiar, pero están agobiando todos. Que dicir, a ver, o sitio é espectacular. O sitio é espectacular, non se pode dicir outra cousa. Pero que pasa? Que nós viñemos en Navidad, hoxe é o día de fin de ano, e hai muchísima, pero cando decimos muchísima xente. Nós chegamos bastante cedo, ainda non había tanta, ainda podíamos velo con relativamente calma. Pero é verdad que agora que xa hai xente por todos os lados, entre o que te agobian eles e a xente que hai, e os templos dentro tamén son pequenos, desluce moito. Pero nada, merece muchísimo a pena vir hasta acá. E por certo, se tes por aí un carnet de estudiante sin fecha, ou que non este caducado, traino porque cola. E aí outro que xamos o da USC, é o da USC. É a da Universidade de Granada. É o da USC. Bueno, xamos o da USC, que non ten Iria vai apostar oral, vai non perder. Estamos entregando a todo, así que eso, dato importante. Ao lado da calle Cornish, en inglés, eu teño mapa en inglés, ao lado da calle Cornish, que vai polo lado do Nilo, cara ao final, e atopades un Egypt Air, e xusto aí hai como un embarcadeiro, este tipo de barcos que te cruzan a Isla Elefantina por 5 libras. A nos acaban de pedir fai como 30 segundos 200. Pois imagínate tú, 40 veces máis. Nada, 5 para lá, 5 para cá. Hai bastante diferencia, total ves exactamente o mismo. Si que é verdad que os outros che poden facer un pouco máis de parafernalia, pero nada, efectos prácticos é o mismo. Así que por 5 podese cruzar.
8:30 da tarde. A nosa intención era dormir un pouco e despois ir cenar por aí e ver un pouco o que había. Sí. Pero bueno, de momento aquí estamos. Na calle están pitando todo o tempo. Eu non fun quen de dormir nada. Iria non tomou café porque odio o café de aquí. E tamén lle custa estar desperta, así que Comprei un pintalabios para hoxe. sí, ademais é un color moi bonito. Rojo putón. Eu as miñas máximas galas é unha sudadera que trouxen bella xa para tirar aquí e un chándal azul, un pantalón dun chándal. Vamos parecer un cuadro esta coa súa saia, uns leggings por abaixo, unhas sandalias con calcetís, unha sudadera froxa, pero os labios rojos. Eu con un chándal e unha sudadera bella. Ese é o noso look. Carta. E agora mesmo estamos no templo de Filé, adicado á deusa Isis, aínda que na illa atópanse máis construcións de menor importancia en honra a outras divinidades. O culto á deusa Isis durou ata o século VI despois de Cristo, cando o emperador romano Justiniano I o prohibiu, converténdose ata o século XII nunha igrexa cristiá dedicada a San Estevo. A pesar de estar a máis de 200 km de Busimbel, a illa de Filé quedou sumerxida cando se construíu a presa de Asuán, polo que os templos tiveron que ser desmontados e trasladados a un illote cercano chamado Aguiliquia, que é onde se atopa actualmente. E esta é unha catedral copta. Os coptos son aqueles exipcios cristiáns, ben sexan ortodoxos ou católicos. Esta quizáis non é unha das mellores datas para facer unha visita a unha igrexa copta, xa que estes anos atrás foron blanco de algúns atentados terroristas, sobre todo en datas especiais como Semana Santa e Navidad. Un pouco máis de comida rápida egipcia, isto que é koshari, que é como unha pasta con garbanzos e lentejas e non sabemos que máis. Isto, que vai tu saber o que é, e iso que é como unha pasta con carne. Así que, a ver que tal. O que é moi raro é que aquí nos viñeron a poñer cousas sin pedir nada, ellas como que mandar de volta para atrás. Como lle chamaches fai un pouco, que parece? Está a comer que se llevó todas as porcos nas ñacas. Según iría a comida que se llevou todos os porcos, sí. Bueno, a verdade é que... Esta carne... Esto pica muchísimo. Bueno, muchísimo. Cantos kilos baixaches desde que estamos aquí? Porque é normal que non vas ao baño, senón...
Resulta que hoxe que non hai trenes para Edfu. Non sei porque si é día 1, si é porque... non sei. Non hai hasta as 3 da tarde. Entonces vimos no mapa como unha estación de minibuses que son como furgonetas, pero é que son centos e centos de furgonetas e xente berrando por todos os lados para todos os sitios. Entonces é un pouco caos. Pero nada, é cuestión de ir preguntando, un urbante mandando un dos outros e chegas. E acabo de preguntar e cobran nos 21 libras por persoa, que son €1 e pouco. Non está mal, é algo máis barato que o autobús. Non sei canto tarda e seguramente haxa que esperar que se encha para ir. Pero bueno, tampouco temos outra cousa mellor que facer. Esperemos chegar a Edfu coas mochilas aí. Iria, sacaches as cousas de valor? E por fin chegamos a Edfu, cidade que moita xente non contempla na súa viaxe a Exipto, indo directamente dende Asuán a Luxor ou ao revés. Nós fixemos unha pequena parada, indo dende Asuán cara a Luxor, para dar unha volta pola cidade, máis para coñecer o seu templo, dedicado ao deus de deuses, Horus. É o segundo máis grande de todo o país e o mellor conservado. Por que é o mellor conservado? Pois grazas a que estivo debaixo da area durante séculos, ata que no 1860 un exiptólogo francés comezou a desenterralo. As súas inscricións proporcionan información moi importante tanto sobre a lingua como sobre a mitoloxía no antigo Exipto. Para rematar, queríamos aclarar que Asuán, Edfu non tanto, pero tamén lle chega ben, son cidades moi turísticas a nivel internacional, polo tanto está todo moi encamiñado ao turismo. Entón, para persoas como a nós, que nos gusta facer todo por libre e non nos gusta que nos estén agobiando a cada paso, nin nos gusta entrar tanto no circuito turístico dos lugares, pois a veces é un pouco agobiante. Así que ármate de paciencia e a disfrutar dos templos que pagan a pena. Touche, pois suscríbete e para atopar máis información, bota un ollo á descripción. Thank you.